O Concello de Leiro acolleu esta mañá a presentación da 40ª edición da súa carreira popular, que se celebrará o domingo día 7 de xullo. Un evento que atraerá a preto de 2.000 persoas, entre deportistas e acompañantes. Toda unha honra para a súa organización chegar ata aquí. Mais agradecerlle a todos que seamos capaces de organizar, como todos os anos, a 40ª edición da Carreira Popular de Leiro, e esperando que sea un éxito, que estou seguro que vai ser, pois nada, unha vez máis reitero as miñas gracias. Ogallá pode seguir outros 40 anos máis. Este tipo de probas son importantísimas para o rural, porque a parte de dinamizar tanto o deporte, tamén dinamiza o turismo. Ese día, supoño que Leiro terá un impacto aproximado de 2.000 personas, a parte dos participantes e da xente que nos visite, por iso son importantísimas estas pruebas. Estas pruebas son importantes e tamén é importante os organizadores. Eu, a verdad, estoulle moi agradecido a todos os compañeiros que están apoiando esta proba durante todo o ano. Isto é un traballo de poñer graniño a graniño de area todo o ano para chegar ao día ese grande da carreira, que é o que pon colofón. Pero, bueno, sin eles sería imposible tamén sin os colaboradores e imposible sin os organismos oficiales, porque sin vos tampouco sería posible facelo, e o cal vos estamos moi agradecidos. A carreira será a partir das 10 da mañá dende a zona do Salgueiral. Está incluída no calendario oficial da Federación Galega de Atletismo. Os premios serán entregados a partir das 12 para todas as categorías, entre as 6 participantes. Todos os que queiran aínda poden inscribirse e sumarse aos máis de 300 xa anotados. Aínda estades todos a tempo que queirades participar. De feito, agora vamos sobre os 300 inscritos, pero, bueno, contaremos que queda unha semana, e o que estamos acostumbrados a ir a estas pruebas, sabemos que esa semana é trascendental, seguro que aumenta bastante a participación, e, bueno, nos tampouco seremos capaces de soportar, bueno, de soportar non é a palabra, pero, bueno, de acoller con moita garimo aí 400 ou 450 inscritos, que estaría moi ben, é o que contamos ter. Animar os rapaces tamén a participar, porque sabedes que aquí a prueba reina son os 10 km, pero tamén temos 5 km, para aqueles que non se queiran atrever así de impacto a correr os 10 km, poden facer 5, e depois temos para todas as categorías, desde sud-18 hasta pitufiños, que son a xeneración que ten que vir e seguir participando nestes eventos. Como digo, aínda lle queda unha semana para poderse apuntar. As inscricións son en championshipnorte.com, que temos unha páxina web da carreira especificamente, ali no apartado de inscricións, e tamén ali poden ver toda a información, recorridos e todo tipo de información. Vale. Para as administracións colaboradoras é un evento xa senlleiro, e que alcance este número de edicións é un claro indicativo do bo facer que hai detrás. Seguirán apostando por seguir sumando anos. Lujo es la carrera esta que tenemos. Yo conozco muchas carreras populares que hay por toda la provincia. El hecho de llegar a la 40ª edición es un indicativo, de que se hacen las cosas bien. Y os puedo asegurar que es un lujo esta carrera en este concello de Lugo, como acabo de decir. Las instituciones estamos para apoyar. Es un placer siempre que me siento en una mesa que estemos la Diputación, el Concello y la Xunta volcados con los organizadores, pero, bueno, el mérito, por supuesto, que lo tienen los organizadores. Esta carrera, pues yo no sé si es de las más antiguas de la provincia, no sé si es la San Martiño, es un poquito la que se puede competir con ella, que van 53 o por ahí ediciones, y que un concello como Leiro pues tenga esto, quiere decir que hay un grupo humano aquí muy importante. No te conocía, ¿cómo era? Popi, Antonio, como iniciador de esta carrera, felicitarte. Pues esta, pues podemos decir que es tu criatura, y tu criatura es una carrera de auténtico nivelazo. Me consta que entre los runnings de todo Galicia pues esperan esta carrera siempre, todos los años, con gran ilusión. Para a Deputación de Ourense é un orgullo poder cooperar neste tipo de carreiras, vale, tamén agradecer
darlle as gracias, bueno, sobre todo o tema dos organizadores e o Concello por manter este tipo de probas, estas carreiras populares e sobre todo con tanta repercusión. Esperemos que o día se preste os 300, máis de 300 corredores poidan ter unha boa etapa. Nada, salientar tamén o tema de involucrar os nenos pequenos co tema dos pitufos, que nos parecenos moi boa iniciativa. Nada máis, esperemos que todo este ben e seguiremos cooperando con este tipo de probas.